trae unha subvención para que veo a pleno o proxecto para o enerxético, para a renovación do alumbrado en varios puntos, que logo se nomearemos para a substitución por LED. Resolver agora, pero antes ahora reclamamos documentación tanto na parte técnica como na parte administrativa. E o prazo para enviala remata hoxe. Por iso a convocatoria do pleno extraordinario urgente. Nos entregaron os cambios técnicos do proxecto, nos entregaron onte, na parte técnica, e unha vez que tivemos as modificacións feitas do proxecto e da memoria descriptiva, procedemos a facer a convocatoria de pleno para as aprobacións en pleno que requiere tamén da documentación xa requerida no seu momento. Por iso convocamos o pleno extraordinario de pleno. Votos a favor, de urgencia, no pleno. A votos en contra. Abstencións. Vale. Os recursos a que máis no primeiro, recordar antes que iba no proxecto de 971.941 euros, porque a subvención é de 80% e que va a ser o que se vai a facer nos puntos de Portugal, nunha parte, nunha pista de ruído, en dos contadores de rines, pistas de examen e pistas de examen. E que se vai a facer en ese alumbrado público desas zonas é a sustitución das luminarias existentes por luminarias tipo LED, sustitución de bases actuales por outros que eleven a posición da fonte de luz nos casos de luminarias de carretera, renovación dos centros de mando actuales, renovación de varios tramos do conductor aéreo deteriorados, que aunque non se perda solamente enerxía como alminaria, sino tamén moitas veces polo cableado, por outros elementos do mesmo de todo o sistema. Dotación de proteccións contra as sobretensións transitorias en cabeceira de instalación aos cuadros existentes, a dotación de entendido mediante o reloxo económico aos cuadros existentes. E os nomes que dei dos lugares, porque o que está prohibido tal cual ven no cada caixa e no recibo da luz cada un dos puntos e corresponden, por suposto, a 348 puntos de luz. E o que se acorda é o seguinte. A proposta de acordo. Primeiro, a aprobación da participación do Concello de Lousame e a aceptación expresa do procedimento regulado polo Real Decreto 616/2017, polo que se regula a concesión directa de subvencións de proxectos singulares de entidades locais que favorezcan o paso a unha economía baixa en carbono no marco do programa operativo FEDER. Segundo, aprobar un proxecto singular subvencionable ao energético nos alumbrados públicos do Concello de Lousame, un orzamento de 171.941 euros e incluído. Terceiro, comprometerse a dotar orzamentariamente a cantidade necesaria para executar a totalidade do proxecto. E cuarto, aprobar a memoria descriptiva das actuacións a acometer ahorro energético nos alumbrados públicos de Lousame, incluída no expediente administrativo. Quinto, remitir o certificado do presente acordo a IDAE. Algún comentario sobre este tema? Votos a favor? Votos en contra? E os abstencións en contra da participación de 170. E vos e abstencións. As subvencións que están suspensas. Consideramos que o acordo energético en realidad é unha inversión maior, porque tamén hai que sumar o acordo. O segundo punto do orden do día. Vamos ao segundo punto. Ten relación con algo que levamos no último pleno, o Xeramento de Seixiro, que estábamos ca expropiación urxente e forzosa e pasamos ao trámite ordinario, onde se fixo xa
se acordou e se firmou co dono da finca, que non recordo, e agora temos que volver a traer a pleno esta outra parte do mesmo expediente, que é a aceptación se procede da conformidade mostrada por don Manuel Castro Batalla, co prezo ofrecido pelo Concello pola finca das súas propiedades, con unha identificación catastral 150-043-45, bueno, está aí a poner, necesaria para levar a cabo proxectos e elementos de inversión inclusiva. Sabe que título está mal, que se lo non. En aceptarse dita conformidade, ten por rematar o expediente e levar a cabo a acta de ocupación e o pago. Unha vez aprobado, aceptado isto, pasaremos a pagar e a mandar o certificado a Aguas de Galicia, registrado, e mandar o certificado a Aguas de Galicia diciendo que o terreno xa é noso, que poden iniciar cando queiran a obra. E xa está adxudicado. Alguna pregunta respecto a esta